Sí, non? Sí, Quero introducir un mini vídeo ahora que nos vai poñer Ángel, o segundo vídeo, Ángel, do que tal, para introducir un vídeo sobre os comportamentos dos animais. E quen máis hombre, que ese, o dos animais, tío, de Pavlov. O dos cans de Pavlov, non? Pavlov. Como era? Sí, O César Millán. ou de la Cuadra Salcedo, non, o outro, como é o que morreu, o do helicóptero. Félix Rodríguez de la Fiera. Entón, para que vexas como o confinamento mudou os hábitos dos animais. Non, isto non contaba eu, Que maravilla. Pois joder, que gran canción, tío. Ainda a día de hoxe é unha canción que me flipa, aquela del hombre y la tierra. Hombre. Que cousa máis bonita. Era unha canción, Dios, como das de, como es que? El hombre y la tierra. Aquí está. Pero eu, e nada, e fixo El hombre e la tierra, que o fixo entre 1974 e depois no 1980, e estudiou en Valladolid, na universidade. E depois tiña unha abuela que era por parte de nai, que era daqui de Galicia, e a pasión del polos lobos venlle daqui, desto de que a abuela tiña un can de raza loba, que é un can típico daqui de Galicia, que non hai en outro sitio, o can de raza loba. Can de raza loba, sí. Can que tedes aquí polas aldeas, e el veolle dai esa pasión polos lobos, e tivo lobos, un chamábase Rambo, E outro Rocky, e a loba pois chamábase Cuca, e a verdad que encantador, o sea, despois de morrer os lobos tiveron un disgusto terrible, e nada, porque ele era moi bo, pasaron mal, pasaron moi mal. De feito estaban tan mal os lobos que compuxeron aquel tema para bailar la bamba, que estaban jodidos realmente, jodidos, los tío, lobos. Porque era, bueno, eu que sei, ele era bo cos lobos. Era moi bo. Non era o animal que non lle gustaba tanto, era o rebeco. Non podía ver diante, tiñelle moita tirria. Félix Rodríguez de la Fuente, o lobo quería moito, pero o rebeco, hostia, o rebeco podían estar tamén mallando nel, comendo nel, que o rebeco non decía pobre rebeco que está desapareciendo, no. E creo que queda pobre lobo. Creo que queda demostrado que Félix Rodríguez do rebeco non lle gustaba moito polas imágenes estas dun águila levando o rebequiño e tal. O águila era indo por el. O águila sacaron do escudo que hai en Ferrol encima de Capitanía, sacaron de aí para gravar ese. Aí vai. Está, podemos ver, ¿no? Aí está. Aí é cando recién chega ese águila. Aí está, aí está, e collo o rebequiño, e triqui-troco. E, bueno, é a naturaleza, sí, Aí está. É a naturaleza. Pouca xente sabe que esa águila traballa para Globo, leva as cousas á casa. E ahora está Amazon despois de ver este documental, porque ahora creo que o pillaron para Amazon Prime, e vi uno, dixo Jeff Bezos, que é o dueño de Amazon Prime, dixo, hostia, que de puta madre esto. Quiero esto. Creo que van a empezar con churrasquería a rolar, que está aí saliendo de Ordes, e creo que van a mandar o churrasco así con águilas. Van a mandar así. Ese outro vídeo que estás poñendo tamén aí, ves claramente son os de R metendo fibra óptica. Fibra óptica. Porque se lle escapa das mans. Madre mía.
Buah. Eu isto non entendo isto e que están aí, que son anacondas, ben Son seguro, non? anacondas, Su puta madre, me cago en tal. Eu non podo ver, eu teño, saca eso, Mira, Moncho, saca mira, eso, mira, eu non mira. podo ver A isto. cara, a cara. E paraban, Ai, cortaban aí ese era un clásico, ese vídeo, cortaban aí xusto antes de que lle fora a cara. a cara, Era genial. Mira, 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 mira. Vai que o pasa, que, eh? está quieto, me cago en su puta madre, claro. Gol! Gol!